O GES da zona Ulla-Umia actualmente atópase sen sede, unha situación a que se chegou ante a negativa de Valga e Caldas de acoller este servizo. Dada a vacante, o Concello de Moraña presentou a solicitude á Comisión de Seguimento para acoller ao equipo de emerxencias. Bueno, pois a verdade é que si fixemos esa solicitude a esa Comisión de Seguimento para solicitar que a ubicación do GES esa no Concello de Moraña, pois un pouco tamén a expensas do que ocorreu con Caldas, non? Nun principio, pois Caldas acollea este grupo de emerxencias no seu concello, pero bueno, ante o rechazo do alcalde de que non quere que este en Caldas, pois Moraña ofreceuse voluntario para solicitar ese GES. Para Moraña é prioritario acoller este servizo. Pois para min eu creo que é un dos servizos máis importantes no noso concello, non? Nos estamos agora dependendo dese GES da Estrada que tardan pois 25 minutos ao mellor en chegar a Moraña. Imagínate pois ter ese servizo no noso concello onde o tempo de reacción pode ser 1 minuto, 2 minutos. O sea, eso nunha emerxencia pois é que todo, é que é unha vida, non? A alcaldesa non entende o rexeitamento de Caldas a este servizo. Asegura que eles cumpren todos os requisitos para poder acollelo. Ter a vontade de asumir ese gasto, de implantar ese servicio, de implantar ese equipo que funcione, e eu creo que ningún concello pode decir que non a este servicio, non? Por lo tanto, Moraña desde o primeiro momento quería este servicio e, bueno, pois máis agora que Caldas presenta esa renuncia, Moraña cumple con todos os requisitos e moito máis, cubrindo tamén zonas ao mellor de sombra que tiñamos ahora, pois quedarían cubertas, as emerxencias na zona e na comarca mellorarían moitísimo por ese mapa de emerxencias que fixemos esa valoración desde o Concello de Moraña e, polo tanto, non vemos ningún impedimento para que isto se ubique ahora aquí no noso Concello. A Comisión de Seguimento tomará mañá unha decisión. En caso de que sexa aprobado, habería que recolocar o mapa de acción deste servizo e do da Estrada. Dende Moraña aseguran que dende o seu concello podería cubrirse toda a comarca do Ulla-Umia e outros concellos limítrofes como Ponte Caldelas ou Barro.